Somos os nenos e nenas de 5 anos e imos vos contar unha historia que nos acompañou durante toda a educación infantil. Este é o conto dunha bruxa piruxa que de vez en cando coa súa vasoira ven visitar o patio do cole Lude, sobre todo cando chove. Chega Elena, mestra dos nenos e nenas. Nenes, escoitadme, soy Elena, a vosa mestra. Por que non falades en a clase? Parecedes con todas e no patio non dicís nada. Os pais e as nais descubriron que os seus fillos eran estatuas e choraban sen parar. Felipe. Bruxa, Maruxa,
Xa no castelo de Bruxa Piruxa, Elena, Laura e Fran